Segundo campus de fútbol Concello de Tomiño. Do 16 ao 28 de xullo. De luns a venres, de 10 a 13:30 horas. Dirixido a nenos e nenas de 4 a 16 anos. Inscripción: 55 euros para nenos e nenas de Tomiño e 60 euros para nenos e nenas de outros concellos. 28 de xullo, clausura con animación infantil e hinchables. Teléfonos de información: 650 601 826, 600 440 899, 626 628 582 e 986 622 003. Segundo campus de fútbol Concello de Tomiño, verán 2012. Organizan Concello de Tomiño, Tomiño Fútbol Clube, Goián Fútbol Clube e Tomiño Fútbol Clube Feminino.